Cruceiros e petos de ánimas. Ao longo do camiño poderemos observar diferentes e variados cruceiros e petos de ánimas. Mais, que son estas construccións? Un cruceiro consiste nun monumento relixioso, constituído por unha cruz de pedra elevada sobre unha columna sentada sobre unha plataforma. Os petos de ánimas que encontramos nos camiños responden ao culto aos mortos. A súa finalidade está vinculada coa salvación das almas en pena que non encontraron descanso no purgatorio, e neles deixaban esmolas aos vivos. Na vila de Caldas de Reis e nos seus arredores son numerosos os cruceiros. Algúns deles teñen unha cronoloxía descoñecida. Outros son de idade moderna, dos séculos XVI e XVII, como o cruceiro da ponte do río Bermaña. Hainos que teñen partes da idade moderna e do século XIX, como o da Fontiña. Algúns son máis novos, como o de Marán e o de Fieitoso, dos séculos XX e XIX respectivamente. Normalmente, os cruceiros aséntanse sobre unha base cuadrangular, aínda que tamén hai variacións. O cruceiro de Santo Tomé conta cunha plataforma cuadrangular de 2 chanzos e o da Alhóndiga con 3, piramidal, con varios relevos que mostran lagartos, cabeiras e tibias cruzadas. Tamén presentan variacións no capitel. O cruceiro do cemiterio de Santo Tomé presenta volutas que contrastan coa decoración tosca do situado no cemiterio de Santa Mariña de Carracedo. Unha característica é a presenza de figuras esculpidas na propia pedra. A maioría deles presentan a Cristo crucificado no anverso da cruz e no reverso a Virxe, co neno ou sen o neno. En Santa Mariña de Carracedo temos un conxunto coñecido co nome de Calvario, que consta dun cruceiro central de maior tamaño e 2 laterais máis pequenos. Canto aos petos de ánimas, podemos visitar o do Ameal, na parroquia de Arcos da Condesa, o de Santo Antón ou o Oratorio das Cortiñas, na parroquia de Carracedo. Un peto de ánimas pechado, composto dunha capela cuxo acceso se realiza por unha parte porticada. En resumo, os cruceiros e os petos de ánimas son numerosos ao longo da xeografía da vila e do municipio de Caldas de Reis.